Vamos facer este ensaio da queimada co conxuro do Santiso. Temos que facer con auga quente, por non haber auga ardente. Esperemos que algún día se me perdoe esta herexía. Vamos a ver. Espíritos malignos, fuxide dos corpos, que o demo vos leva a outros corpos mortos. Que un raio vos parta lonxe desta casa, vais non nos levedes os ovillos das nosas rapaces. E aos teus veciños quítalle o meigallo, porque malo raio o teñen no corpo. Quítallo tamén a miña comadre, que por cobizosa ten o cu que arde. Queremos queimada e tamén carrallada. Bruxas e meigas, subida a un peredo, e que vos leve o vento un rejeiro vello. E vos, meijiñas, collendo un turbante, para que a bella peje o corvo mouro deste ínteca. E que o santo diaño que está atrás da artesa dádelle no lombo, e que non se vexa malo raio. Queremos queimada e máis carrallada. Venenosas víboras levado veneno, o rejeiro vello onde aquí é a troita, baixo da auga, loitan unhas noites aguadas, coruxas malditas que cheiran e cantan, e o verso do Boucho, e o samoconcho, os deuses espantan. Tamén o boi louro, e o galo marelo, e vai da jariña choca da gorxa pelada. Dan ser moi fortes e non valen nada, queremos queimada e máis carallada. E vos, espíritos macabros que andades alrededor, dádenos sempre meigas boas, sexan malas, vellas ou novas, nos quiten asiña a dor, pero non así. Se así non é, falo raio, tomamos todos de bolas, poñamos o cu para elas, os carallos como a velas, e a peidos, botémolas fora. Queremos queimada e máis carallada. Meigas fora.